sigue vostede na mesma actitude do seu mandato. Eu quero iniciar esta intervención sinalando que quizáis hai tres facianas no seu goberno. A primeira é a faciana da débeda, é o seu rostro. A segunda é a faciana da corrupción, é a súa pegada. E a terceira, señor Feijóo, é a pegada da pobreza, esa que vostede desleixa no seu mandato e nas súas comparecencias nas sesións de control. A mí me gustaría empezar esta intervención citando ao Premio Nacional das Letras deste ano, a Emilio Lledou, que se pregunta sobre algunhas cuestións, creo que de relevancia, no noso país. Pregúntase, quen privatiza os políticos? Quen nos devolverá no futuro a vida pública, os bens públicos que nos están a roubar? Señor Feijóo, a corrupción é a forma extrema da privatización. É unha forma de goberno, señor Feijóo. A forma de goberno que queda reflectida na trama dos cursos de formación, señor Feijóo. Vostede é o responsable político do nomeamento desas cinco persoas que hoxe están imputadas. Non son nomes do bipartito, señor Feijóo. Son nomes das persoas vencelladas ao Partido Popular. O que hoxe cumpre, señor Feijóo, é que vostede dé explicacións aos galegos e as galegas desa magna trama de corrupción. O que cumpre, señor Feijóo, é que nos diga que relevancia tivo a súa amizade Pachi Lucas nesa trama de corrupción. Vostede é o único presidente e o único galego que non sabía a que se adicaba Marcial Dorado, ao narcotráfico. E semella que nesta ocasión vostede, a pesares de que Pachi Lucas frecuentaba unha casa pública en Montepío, vostede semella que non coñecía a que se adicaba nesa trama de corrupción. Señor Feijóo, díganos agora por que non quere comparecer. Explíquenos que medidas vai adoptar. Díganos con claridade, porque supoño que coñece non só ese sumario, senón tamén o sumario de Bárcenas, e vostede sabe, como a min, que o Partido Popular de Galicia aparece como un dos partidos territoriais nos que aflora a financiación irregular do Partido Popular. Señor Feijóo, quere decirnos que está pasando seu partido ou é que non sabe nada, ou que por omisión é vostede un auténtico irresponsable? Quere decirnos si ademais de presunta financiación irregular é certo que houve adxudicacións a dedo para beneficiar a esa trama corrupta? As víctimas da corrupción, señor Feijóo, son os cidadás, as cidadás eses que sufren a pobreza, eses que son as víctimas dos cursos de formación. Señor Feijóo, pode decirnos por que non comparece e que medidas vai a tomar? E remate nesta primeira intervención. O custe social da corrupción non é só económica, señor Feijóo, é tamén social. Díganos algo, señor Feijóo, aclare algo das súas relacións persoais, señor Feijóo.